bloque, unha boa chapa brillante na entrada, un portal distinto, bueno, un pouco de todo. Sí. Era mellor que tomar algo e se calmara un pouco. De verdade, para unha obra pequena que hai, e estades protestando. Agora imos ver outra que é o doble que esta, a ver se vos gusta. Non arrancamos nada ben tampouco, porque sen ales, sen a maquinaria... Toma algo, Laira, tranquilízate, que ves moi apurada. E lle meto a litros aquí no seu retiro espiritual a ver o que pasa. Se queren pintar, que pinten, así non que yo mande pintar a meu cuñado, que eu non podo. Veña, deixate de rollos e ponte a traballar, senón así non acabamos. Pois veña non. Alito xa está berrando, como sempre. Pero eso habrá que quitarlo, que está medio podre xa. No, isto non se pode tocar, que é unha cousa sagrada. A veces despois nos castiga Deus. Xa me ves outra vez en EPIs. Sin casco, sin guantes... Tranquilidade, que aínda estou na pista. Eu creo que hai algo no bosque que nos está observando. Porque síntese, nótese no ambiente. Escuítase moitos ruídos. A oso hai que terlle moito respeto. Quen carallo sería o que entrou na casa? Leva unhas lavazadas, pero grandes, Litos! E despois tú. Litos, que me mollache. Miña neiña, métome en cada cousa.